contamos con que o 17 que mellore, que sea mellor co 16. Ten un día menos, o único problema, porque xa non é bisesto, nin vamos a ter as Olimpiadas. Eu espero que vai a ser igual que o 16, non vai a mellorar nada. O 2017 será bastante mellor que este ano que pasou, porque senón mal vamos. Eu este 2017 espero que non se vulneren os dereitos humanos e que haxe menos recortes. Esperemos, polo ben de todos, que sea algo mellor que o 16, polo menos igual, que non empeore. Eso é o que eu espero e o que esperamos, penso que a maioría de todos nós. Vai ser un ano mellor que o 16. As perspectivas e a ilusión e as ganas da xente. Polo menos que as cousas se vayan solucionando tanto aquí como a non me precipitando co tema da claro, de Reyes, de Navidades, claro, da gusto, non? Pois, por claro, por as ventas e tal. Pero claro, por o ano é moi longo. Espero que no 2017 haxa máis civismo e menos recortes en todas as áreas. Na rúa, penso que a xente ten unha ilusión que, bueno, igual non é voltar aos anos aqueles que era todo tan maravilloso, que en certa medida non era tan maravilloso, e vai a ser máis positivo. Esperemos que tamén un pouco, quizá, este ano que haxa máis estabilidade política, que iso tamén axuda, pois, para todo, non? Que non haxa, que non estemos sempre en funcións. Espero que todo continue igual, moita saúde, non solamente para mí, nem para os meus queridos, senón para todo o mundo, moito amor, que se solucionen moitas cousas, nada, de seguir facendo xornalismo. Seguramente o que pasará é que non seguiríamos igual, pero hai por aí moita xente que cada vez está peor. Ao menos veñen películas boas, que veñen os Vengadores, os Power Rangers. Quizás xa mellor, que intentase positivo, xa que sí que vai ser mellor. Por nós vai ser máis divertido.